Bos días, nesta serie de entrevistas electorais acompáñanos hoxe Miguel Anxo Fernández Lores, candidato do Bloque Nacionalista Galego á Alcaldía de Pontevedra. Leva gobernando na cidade dende o ano 1999, nas dúas últimas legislaturas, nun goberno de coalición co PSDG-PSOE. Moi bos días, que balance fai da legislatura que remata? Pues un balance moi positivo. Foi un mandato municipal de 4 anos rendible desde todos os puntos de vista, independentemente de que, como todos os concellos e toda a sociedade en xeral, pues, nestes últimos 2-3 anos sufrimos as consecuencias dunha crise que afecta a toda a sociedade, tamén aos concellos, e, polo tanto, tuvemos que tomar medidas tamén anticrisis nos 2-3 últimos anos, non? Pero o balance é positivo, un balance no que a cidade de Pontevedra medra, sigue medrando, é a cidade máis xoven de Galicia, ten unha alta actividade económica e, ademais, tivo durante estes 2 últimos anos pois moitos recoñecementos polo seu modelo de cidade, a súa aposta pola accesibilidade, a súa aposta por unha cidade amable, a súa aposta pola dinamización do centro histórico e do centro da cidade, e a súa aposta tamén pola seguridade vial, con 2 recoñecementos sucesivos no ano 2009 e 2010 de mellor cidade que máis ten feito en favor da seguridade vial en espazos urbanos, o premio da Dirección Xeral de Tráfico, o premio tamén da Federación Española de Municipios e o premio tamén da Fundación para a Seguridade Vial, FESVial. Concretamente, cales considera que son as claves da súa xestión? Pois as claves da miña xestión eu creo que son desenvolver un modelo perfectamente definido, donde o cidadán é o máis importante, na recuperación da actividade da propia cidade baseada, obviamente, na administración, no sector servizos, tamén no comercio local. Pontevedra é a cidade que probablemente teña o mellor e o maior comercio local das grandes cidades de Galicia, con unha especialización do centro urbano como un gran centro comercial urbano, e con unha tamén negativa por parte do Concello a planificar esa descentralización do comercio en grandes áreas comerciais no extrarradio da ciudad, que xeneran problemas de moito tipo, non? Emprego precario, a fuga de excedentes económicos do comercio local, e ao mesmo tempo disminuye os postos de traballo e non vertebra ou desertiza os centros das cidades. Nos apostamos por unha cidade compacta, por unha cidade de multiplicidade de usos, sin especializacións, para que ao longo do día, mañán, tarde e noite, a cidade estea viva, a cidade estea chea de xenta e a cidade poida disfrutar do espacio público. Recuperamos o espacio público para os cidadáns. Entón, a cidade de Pontevedra é unha cidade que se caracteriza por pouco ruido, pouca contaminación e por un ambiente no que se sinten os nenos, se sinten os paxaros, e un ambiente agradable e atractivo para vivir e para traballar e para a actividade económica. Precisamente o seu programa electoral basease moito no feito atado agora? Básase porque todos temos que facer balance, sobre todo se levamos xa uns anos gobernando. Por lo tanto, nós temos un balance positivo, puxemos a Pontevedra no mapa, que era unha cidade que en ese sentido, desde o punto de vista de crecemento ou de saúde financiera, estaba na UBI cando acollemos, pero non temos moitísimo que facer e temos proxectos para o futuro importantes, non? E en ese sentido vamos a incidir moito na reactivación da actividade económica, porque nos preocupa moitísimo o paro que existe en todas as cidades e en Pontevedra tamén. Preocúpanos tamén os accesos da cidade, preocúpanos a mellora e reordenación do transporte público interurbano en conexión co urbano, preocúpanos a recuperación medioambiental e preocúpanos tamén a proxección exterior de Pontevedra, que Pontevedra é unha cidade capital das Rías Baixas, é o centro do Camiño Xacobeo portugués, o centro tamén da zona máis turística de Galicia e da provincia de Pontevedra, e, polo tanto, temos que proxectar hacia fora a cidade con grandes eventos deportivos, como pode ser o Campeonato de Europa de Triatlón que vamos a celebrar en xuño, a Volta Ciclista, campeonatos de natación, de piragüismo na pista do Pontión do Castro no Río Lérez, que está sendo a cidade, digamos, máis deportiva de Galicia e que trae moitísima xente todos os meses a Pontevedra, que xenera unha
actividade económica e un rendemento económico para sectores importantes de Pontevedra como o sector servicios, hostelería, turismo, restauración, etc. En toda a campaña electoral en Pontevedra hai que falar da reubicación de Ence en Nosa. Cales son os seus plans? Pois os meus plans son mandarlle mensaxes claras de que non pode continuar aí. Eso o Concello está facendo. A Xunta de Galicia, desgraciadamente, non tan claramente. Por lo tanto, se a empresa quere seguir producindo en Galicia, ou na comarca de Pontevedra, ou na provincia de Pontevedra, debería empezar a plantexarse xa un proxecto industrial ubicado noutro espacio de un polígono industrial que pudera acoller empresas de tipo altamente contaminante, como é o complexo Ence en Nosa. Por lo tanto, nós somos partidarios de recuperar a ría, de incrementar os postos de traballo no sector primario marisqueiro, de mellorar e utilizar a ría como un espacio de lecer, como un espacio de actividade económica relacionada co marisqueo e a pesca de baixura, pero tamén para as actividades náuticas, turísticas e para o crecemento da ría de Pontevedra, que é unha das máis bonitas, xa non digo a máis, porque senón sonaría así un pouco raro, unha das máis bonitas de Galicia, para ofertarlle a xente que nos queira visitar. Por lo tanto, é inevitable o cumplimento da lei, é inevitable esa deslocalización de empresas que, por outro lado, se está producindo en todas as grandes cidades. Cando avanza o seu crecemento, se deslocalizan empresas. Moito máis unha como Ence en Nosa, que nunca se debe ubicar aí e que realmente é altamente contaminante, perigosa e non debe estar ubicada a menos de 2 kilómetros dun núcleo habitado. A máis do traslado de Ence, que lle queda a Fernando Lores por realizar en Pontevedra? Bueno, quedan moitísimas cousas, non? Moitísimas cousas, porque nós temos un proxecto global, independentemente da recuperación da ría, que é fundamental, e rematar o saneamento e o equipamento de servicios, tanto no urbano como no rural. Pontevedra ten unha grande parte da población no rural, nos máis de 200 núcleos rurales que temos nas 15 parroquias. Estamos neste momento prácticamente rematando o saneamento de todas as parroquias. Necesitamos dar outros servicios como o servicio de abastecemento de augas, que non é posible, pero temos un proxecto de 40 millóns de euros entre os concellos da Ría e Acuanorte para garantir o saneamento no futuro a todos os concellos da Ría de Pontevedra. Temos que recuperar o monte, que foi queimado, ou, bueno, que ardeu nesa vaga de lumes do 2006, e que estamos cun proxecto pioneiro que se chama Monte Vivo, de replantación de especies arbóreas autóctonas. Neste momento levamos 400.000 árboles plantados en 13 proxectos, pero queremos ir a máis de 1 millón de árboles, recuperar ese espacio natural que ten ao redor da cidade, incrementar o que dixen antes, a proxección exterior. Estamos cun plan turístico que se chama Terras de Pontevedra para toda a comarca, porque nos gusta traballar en colaboración con todos os concellos de arredor, proxectando hacia fora, os nosos produtos turísticos, que son moitos, porque son desde o sol e praia que existen nos concellos de Pollo, de Vilaboa e de Marín, até o turismo de espacio natural, até o turismo etnográfico. Temos a concentración maior de achádegos arqueolóxicos referidos a arte rupestre, petroglifos. O 60% de toda Galicia está na comarca de Pontevedra e, por lo tanto, temos un produto estrella que é a arte rupestre, que vai a ter o seu centro, obviamente, en Campo Lameiro, co Centro de Interpretación do Megalitismo, pero que ten tamén en Pontevedra, en Pollo, en Marín, en Ponte Caldelas, en Cotobade, en Barro, tamén cantidad de achádegos, e a xente que queira conocer a arte rupestre, que data de 4 ou 5 mil anos, o aire libre en Riba de Pedra, con unhas debuxos espectaculares, zoomórficos, de cervos, de serpes, de ceas de caza, e tamén dibuxos xeométricos que non sabemos moito que significan, ten que ir obligatoriamente a Pontevedra. Ese sería o noso produto estrella, xunto tamén co Xacobeo, ou co camiño Xacobeo portugués a Compostela, bueno, xunto coa ría, xunto coas festas, os centros históricos, etc. E que lle diría a aqueles que critican problemas de tráfico na cidade? Bueno, pois que estamos facendo todo o posible, que todas as cidades dinámicas teñen problemas de tráfico, porque efectivamente a proliferación do coche privado é un tema que vai crecendo exponencialmente. Vamos a intentar mellorar os accesos á cidade, vamos a intentar coordinar o transporte para que houbera unha alternativa, pero tamén vamos a seguir apostando claramente por unha cidade amable.